Ola de novo! Algunhas persoas viven preto de fábricas que usan substancias perigosas. Se estas substancias non se controlan ben, poden facerche dano. Pero non te preocupes. Con estes consellos saberás que facer en cada caso para poñerte a salvo. Queda para aprendelos todos. Se unha fábrica emite unha alarma por un gas que poida danar os teus ollos ou a túa pel, é mellor afastarte todo o que poidas. Sobe aos pisos superiores e pecha portas, ventás e calquera entrada de aire. Se se transportan substancias perigosas preto de ti, afástache e chama ao 112, o número de emerxencias. Fala modiño e explica o que pasa. Eles axudaranche. Se se activa unha alerta nuclear no teu barrio ou cidade, queda na casa e pecha portas e ventás para que non entre aire do exterior. Cando ocorra un accidente con substancias que contaminen o aire exterior, é importante evitar que entren na casa. Pecha portas e ventás e ponte unha máscara para evitar respiralas. E lembra, o máis importante é manter a calma, escoitar con atención e pedir axuda cando a necesites. Así poderás coidarte e axudar tamén ás demais persoas. Vémonos pronto para seguir aprendendo en compañía. Ata pronto!